Niño máxico. Fai moito tempo en Tomiño non había electricidade. Fai moito tempo nos nosos camiños reinaba a escuridade cada noite. Fai moito tempo Tomiño estaba cheo de escuridade, miseria e fame. Pouco tiñan, pero máis está por todas partes. Pasariño de Dios. Os nenos de antes non tiñan tablets. Tampouco había parques. Xogaban por o monte. Buscaban niños. Os nenos de antes eran malos e rompíanlle os niños aos páxaros. Roubaban os seus ovos. Pero había algúns pasariños que eran sagrados. Chamábanlles pasariños de Dios. Nadie tocaba aos seus niños. Nadie se metía con eles. Imos falar de dous. O pisquiño e a lavandeira. O pisquiño facía o niño donde quería. Nadie se metía con él. Nadie se atrevía. Era un pasariño de Dios. E a mala sorte podía ser moi grande. Ninguén se metía con as lavandeiras, pois eran mensaseiras. Todos querían vela na súa casa, porque detrás da lavandeira sempre chegaba unha carta, ou dúas ou tres. E cando non había teléfonos, as cartas eran o máis importante do mundo.